O sábado 14 de outubro desenvolverase a segunda edición da Andaina Ribeira en Marcha contra o Cancro. O percorrido duns 5 km discorrerá polo Paseo de Coroso para garantir a accesibilidade a todo tipo de público. É unha andaina asequible para poden participar a todas as familias porque son 5 km, un recorrido pois moi doado. Agardamos que sexa un éxito, como tamén foi a andaina que tamén organizou esta asociación en setembro en Aguiño, e agardamos que sexa un éxito organizativo e de participación. Ademais da andaina, que partirá ás 5:30 da tarde dende a Praza do Concello, desenvolveranse actividades durante toda a xornada. Haberá unha exhibición de quempo e unha clase maxistral de bailes latinos, e estarán dispoñibles tanto as inscricións como a venda de merchandising para recadar fondos. Tamén teremos unhas demostracións de quempo e logo unha masterclass tamén de bailes latinos. Máis que nada, a nosa intención de permanecer na rúa xa dende primeiras horas da mañán para facilitar as inscricións e logo pola tarde pois non estar tan atosigados, porque quero recordar que o ano pasado tivemos 550 participantes, entón este ano contamos ter bastantes máis. Creemos que o cancro é unha causa que moviliza a toda a poboación, entón esperamos ter máis xente todavía, e para facilitar as inscricións e a venta de merchandising, pois por iso xa estaremos na rúa ese día xa pola mañán. Os interesados en anotarse previamente poden facelo contactando coa Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro ou en calquera dos establecementos colaboradores. O prezo é de 5 euros para adultos e 3 para nenos. Estarán tamén á venda as camisetas, as mesmas que o pasado ano, por importe de 5 euros.